creo que a mellor maneira de explicar como funciona un televisor é ir visitar un famoso pero menosprezado defunto. Refírome ao home que tivo a idea da televisión cando só tiña 14 anos. ¡Wow! O home que produciu a primeira imaxe da televisión totalmente electrónica o 7 de setembro de 1927 a tenra idade de 21 anos. ¡Wow! O home que fixo... Quen é ese home? Pois debo ser eu, o seu humilde servidor Philo T. Farnsworth, superxenio e inventor da televisión. Estou un pouco nervioso, non estou afeito a sair na tele. Ben, señor Farnsworth, teño entendido que vostede realmente predixo que na televisión había haber novas en vivo, deportes e anuncios. Pois sí, pero desde logo nunca dixe que un programa había chegar tan baixo que tería un home adulto paseando vestido de rata. Nin vostede nin eu. Podemos volver á pregunta. Como funciona un televisor? Como se envía unha imaxe a través do país de co meu televisor? Oh, ben, sabes, ese é o enseño do meu invento. Non enviamos unha imaxe á túa tele, enviámoslle unha serie de instruccións á túa tele e a túa tele fai a súa imaxe. Philo, teñolle que dicir que eu non estou recibindo a imaxe. Ben, quizáis faga falla unha das famosas demostracións de Philo T. Farnsworth. Señorita, podeme botar unha man? Oh, claro. Gracias, é bonito estar aquí. Sí. Escoite, señorita, vaise converter nun televisor literalmente nun receptor de televisión. Necesito que vai ali, onde non a poida ver, e leve isto consigo, de acordo? Veña. Sí, xa vedes que é un walking-talking. Non pode haber televisión sen o invento do señor Marconi á radio, porque as instruccións para facer imaxes son transportadas dun lugar a outro da mesma maneira cos sons ás vosas radios. Necesito que sexa o termador. Sí, necesito que esteas aquí e que termes desta imaxe de televisión. Agora eu teño que ser a cámara de televisión. Vedes, vou coller a imaxe e convertela en instruccións para enviarllas a Josie, o noso receptor de televisión. Moi ben, Josie, preparada. 10-4. Vedes, Josie nin sequera sabe o que é a imaxe, pero eu voulle dicir como recreala, e sempre desde aquí. Moi ben, Josie. Primeira liña. Negro, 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 negro. Branco, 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 negro. Segunda liña. Branco, branco. Negro, branco, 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 negro, branco, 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 negro. Terceira liña. Que biches, Josie? As letras de V. Correcto. Así é como funciona. Unha cámara de televisión colle unha imaxe, tradúcea en instruccións sobre como facer esa mesma imaxe noutro lugar e envía as instruccións a través das ondas de radio aos televisores de todo o país. Como acabamos de facer. Exactamente. Só que na nosa pequena demostración empregamos 5 liñas e un televisor auténtico emprega centos. E a Josie levoulle algo de tempo facer unha soa imaxe. Un televisor auténtico crea unha imaxe 30 veces por segundo. Escoitade, vamos a mostrar como con este pocuscopio daqui. Un aparello interesante. É unha cousiña que inventei eu. Baseándote nas miñas patentes. Espero que teñas un bo abogado. Dixe que eu. Non, inventou no Big Man. Big Man inventou no. En realidade, as imaxes que vedes na tele